Sinceramente, son un tipo que ten moita sorte. Mala sorte. A mala sorte é enerxía negativa. Ache. Creer no malfario ou no gafe é pura superstición. É dicir, falta de cultura. Dá moi mala sorte pasar por debaixo dunha escaleira. A ver, quen inventou a parvada da escaleira? Unha normal, que pasou por debaixo dunha escaleira e lle caeron por riba 3 botes de pintura e un letreiro que poñía Casa Paco. Pero, miña de Deus, non vías que había xente traballando en riba. Imaginade que a Isaac Newton lle cae a mazá na cabeza e di: Ei, díxome pensar, si xa sei, dá mala sorte sentar debaixo dunha maceira. Non, o que dixo foi: a ver que carallo pasa con isto da gravidade. E grazas a que Newton non era supersticioso, agora sabemos que as mazás caen polo seu propio peso. Din que atopar un paraugas da boa sorte. Sí, que yo conten o tío que o perdeu. E seguindo cos paraugas, din que abrir un sitio pechado dá mala sorte. Ai. Sí que dá. É vos unha risa, pero ollo que a enerxía negativa temos moi mal aquel. Ache para todos. Por que din que dá mala sorte que se che cruza un gato negro no camiño? Imaginade que a Isaac Newton se lle cruza o gato negro na maceira non era isto. Bo, tanto ten. Pois foi un placer. E alégrome de que por fin tiveses un golpe de sorte. Grazas, xa volverei por aquí. De acordo. Hasta logo. Chao. E ese quen era? Pois un tipo novo moi interesante. De interesante nada, un pesado. E que contaba? Non sei. Desconectei e empecé a pensar en Jessica Fletcher. Por que xente a seguir invitando a súa casa se sempre que aparece morre alguén? Iso é certo, dá que pensar, A Fletcher sempre o descobre todo. Non sei, ás veces recordaba a miña nai. Sen asasinatos polo medio. O tío contounos que estivo no paro e que tivo unha depresión. Pero agora topo traballo na oficina de enfronte. Sabes canto lle pagan? 5.000 euros. 5.000 euros? Carai, que interesante. Viches, unha escoita esa cifra non pode evitar pensar que fago eu traballando nun bar de gran clase, como o de Raúl. Non rosmes tanto e mete a louza no lavaplatos. Ei! Están aquí os da tuna! Sí, verdade, un escoita esa música non pode evitar pensar que me dera ter un ouriñal ben cheo. Por que dis iso, Fran? Xoan ben. Sinto, Raúl, que non sei o que lle pasa ao lavapratos. Esta luz é un desastre. Pa que sí, porque vai de meticulosa. Que pasa? Estas cousas pasan. Para iso están as garantías, non? Isto ten garantía. Sí, mira, aquí está. Isto ten garantía. Ata onte. Vai, Raúl, que mala sorte tes, non? Xa estou aquí, entrei sen chamar. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. 1000 escaleiras que baixar e subir. 1001 días para descubrir. Sempre mellor sen contigo alrededor. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Que sorte velo o teu anuncio, Denise. Non imaginaba que a primeira vez que tivese un modelo ia estar tan cómoda. Ademais, é difícil atopar modelos que se presten a posar espidos sen cobrar. Fago porque me gusta a arte. E isto é algo así como a miña modesta aportación. Iso de que é modesta, diralo ti. Que? Bonita casa. Iso de aí é Herba Luisa, non? Sí, gústache? Claro, ademais Herba Luisa é un Un antiinflamatorio natural. Son unha fanática da botánica medicinal. Eu tamén. Sempre descubro cousas novas. Teño terraza plantada de menta, cecimbre... Ai, sí. Eu teño unhas poucas. A Diego non lle gusta moito. Diego é o meu home. Espera, imos corrixir esa pose. Ponte máis ben... Así como...
Come ti coas mans. Eu adoro as mans dun artista. Que pasa? Nada, que é tardísimo, será mellor que te vistas. Diego está a punto de chegar e non sabe que estás aquí. Imagina só pensa que ia levar o pobriño. É que isto é arte. Sí, explícallo a él. É que Diego é moi celoso e se te atopa aquí así, pois non o quero nin imaginar. Cago en... Veño dun humor que non vexas. Hoxe teño gana de matar a alguén. Diego... Ese Martínez outra vez. Toca escoller o mellor vendedor do ano. Eu son un finalista. Quen é outro? Ese cabrón de Martínez. Diego, este rapaz... E ti quen és? Denís, son modelo. Diego, podo te explicar. Denise está aquí para... Así que modelo. Ninguén che dixo nunca que esa é unha profesión de risco. Pois a verdade é que non. Pois é de alto risco. E se tes un accidente, se che escaralla a cara, Deus non o queira. Tes un seguro? Pois sí. Merda, que día levo, señor, que día levo. Ninguna venta. En fin, foi un placer, Denís. Pois moito non lle importou, Que non lle importou. Iso é o que parece, pero en canto te vayas, a que se vai a armar. Bichelo, aí está. Que Diego é de efecto retardado. Pero non te preocupes que xa falveu con el. Adeus. Dime, Diego. Pareceme que merezo unha explicación. Chego a casa e que encontro? Diego, isto non é o que parece. Outra vez croquetas para xantar. A ver se variamos un pouco, non? Que sí, Maite. Pero mira, ti en Londres, aparte de estudar, que fas? Sí. Ah, sair cos amigos. Amigos solteiros, heterosexuais. Maite. Xa sei que todos estes... Ai, merda, sen saldo. Cala, Fran, é o derradeiro capítulo de Cornelia. Maite parecía algo incómoda. De feito, sempre parece incómoda cando lle pregunto pola súa vida en Londres. Como xogabas. Sebas, déixame 20 euros para recargar o móvil, anda. Ai, Fran, cala! Sempre te vía Por fin se cando vai saber xogabas quen é ao o pai de Alberto Wilfred. Que nervios! Por qué? Alberto Wilfred, antes de que eu morra, debes saber que teu pai... Teu pai... Pero isto é patético. Que fos? Dame o mazo! Ei, Sebas, que tocar, E con este sorprendente final remata a nosa telenovela Cornelia. Pois nada, Sebas, parece que rematou, Deixas mos cartos. 3 anos! 3 anos esperando o desenlace! No, que só era un culebrón. Claro! A ti tanto che ten, non? Que importa Sebas, verdade? Que importa Sebas, claro! E iso, Sebas, que importa, Mira, Fran, egoísta! Como que egoísta? A ver, veña, só era unha broma. Mañá merco xa ten indiscreta para que poidas ler o final da merda esa. Non! Deixas mos cartos? Non! O banco de crédito Sebas pechou. E para unha vez que chos pido... Unha vez, Fran! Pero se me das máis abrazos que a Sandokan. A ver, Sebas, somos colegas ou non somos colegas? Non! Ti non és colega máis ca de ti mesmo. Queres que falemos de todas as veces que te saquei dun apuro? E se non fora por min, ainda estabas baixo as saias de tua nai, aló na vila. Que fun eu que na convencí para que te deixase quedar aquí, Sebas. Por que che conviña, Fran? Porque che deixo quedar no meu cuarto sin pagar un peso. Mangante. Como merda! Cortouse a auga. Xa hai que ter mala sorte, vai a día levo. Estou farto de ti, Fran. Ah, estás farto de min? Sí. Pois ti sen min non serías capaz nin de atopar a cabeza. É iso que és cabezón de carallo, Non te necesito para nada. Que non me necesitas para nada? Non. Queres apostar algo a que antes dunha semana me estás pedindo que te saque dun apuro? Vale. Veña. Veña. Podes saber que vos pasa? Parecedes dous meniños, Meniño el. Máis meniño ti. Pois ti 1000 veces máis meniño. Pois ti infinito de meniño. Xa volverá cando teña fame. E iso? Unha pandeireta. Comprei na... Raúl, un gin tonic. Mellor sen tonic.
Hola, teño unha pandeireta. Eu teño hormonas e é moito peor, faime caso. Eu teño unha pandeireta. Quero a tocar. Eu non quero tocar nunca máis. Non sabes ti ben o que sentín. Quero a sentir. Sempre me gustou a música. Foi unha melodía de sensacións. Sensacións perigosas, prohibidas. Sós. Ela e máis eu. O importante é saber se vou ter valor para facelo. O importante é saber se vou ter valor para non facelo. Sabes como se chama a miña pandeireta? Liberdade. Se eu fose libre, quen sabe, pero non son. Teñome que liberar de Fran total que me une a él, Matrimonio. Nin de broma, nunca soñé con Fran nin sendo gay. Xusto que necesitaba. Que necesito eu, Que necesito eu? Está Fran? Non. Moi ben. Estupendo. Mira que teño, Lu. Non pode ser, pero como pode dicir isto de min? Será cabrón? Quen? Mira. Ei, Bruno! O popular actor porno Bruno vai facer outra película. Bruno é o teu Bruno, non? Si, o meu ex. Sí. Bruno deixa o porno e vai facer pelis serias. Serias desas de xente vestida, non? Si, das de xente vestida, Seba, sigue lendo. Bruno declarou: a decisión de dar este salto débese á miña nova moza Alexia, que tamén me axudou a superar unha recente e penosa experiencia sentimental. Desde que estou con ela, todo me vai mellor. É como se me quitaran un gafe. Penosa experiencia sentimental, Sebas manda carallo. O que manda carallo é a nova moza, Está boísima. Claro, calquera outro seu lado é penosa, Lu? No, ti non que es penosa, Lu. Ti non que es penosa, no. Eu teño cousas máis importantes que facer que ler esas estupideces. E ti non exaxeres, que non che tire tan forte. Non, que non de a orella. É que non sei como fixen que acabo de cravar unha grampa do póster. Tranquilo. Socorro, Lu. Me falta ser imbécil para grampar unha revista na man. A ver. Cuidado. A de tres. Con cuidado. Unha, dúas. Iso é pandeireta? Sí. Ai, merda! Que peor merda de revista na man! Tranquila, Lu. Que parece que son gafes, Sebas! A de tres, Sí. 3. Se un día ao despertar pensas que estás mal, te levantas co outro pé. Se todo sai ao revés, non é o que ves. Se algo soa mal, se alguén lle cae o sal, se un gato negro ves cruzar. Se todo sai ao revés, non é o que ves. Non é o que ves. Como? Non é o que ves. Non é o que ves. Un pouco máis de volume, iso. E potenciar un pouco máis a luz lateral, claro. Pero que estou facendo? Este rapaz non precisa nin volume nin potenciar nada. Fora, pensamentos negativos. Son unha muller casada. Felizmente casada. Cago en veño dun humor que non vexas. Teño gana de matar a alguén. Casada a secas.
Ese Martínez e máis as súas tácticas. Como se pode ser tan rastreiro? Sabes a última dese miserable? Non, pero empeza. Fíxolle seguros a todos os membros da súa familia e pásmate. Apadriñou 2 nenos vietnamitas e 7 norcoreanos. Diego, esqueces agora? O que tens que facer é desconectar, evadirte. Non, agora teño cousas que facer. É tarde, hora de ir pra cama. Pólizas aquí. Diego, non te decatas de que hai bastante tempo que ti e máis eu non... Xa sabes. Non sei. De que falas? Sexo, Diego, sexo. Non, grazas, agora non. Teño moitas cousas importantes que facer. Cousas importantes? Pero eu que son? Non son importante para ti. Isto que é o comezo dunha discusión, verdade? Sí. Ando mal de tempo, porque non aforramos a palabrería e imos directamente ao final, eh? Hola, Diego, que tal? Sí, como sempre, xa ves. Deume. Perdón, amor, non che quería dar. Apuntei mal, digo ben. Esta zapatilla ten seguro terceiros, eh? Hai que falar de Hola, ceos Luce. ventos de componente leve. Que carallo lle pasa a este cacharro? Frías, con xias. Leva funcionando perfectamente toda a tarde, vai agora as carallos. Ois, Luci, non verías ao parvado do teu curmán. Sei que ese idiota me apreza moito e o pobre debeu estar pasando moi mal, eh? Sí, está traumatizado. Que carallo faz vestido de mamarracho? Por fin atopei o meu lugar. Un lugar onde teño amigos de verdade. Estou na tuna. Son o novo bandeireteiro titular! Está visto que non tomou a pastilla. Para de xa, porque non amañades isto dunha vez? Isto non ten amaño. Meterse na tuna fai falta ser mamalón. Oiches, por que non te metes na seita da Vidiana para practicar un pouco de suicidio? Ei, que simpático. A que me queda ben, eh? Sí, parece o fillo parvo de Ratman. É me igual o que digas. Agora son un tío guai. Guai, ti non chegas nin a chachi, Sebas. Ai, ambexa, que mala é. Sempre fodendo, nunca preñando, telo carallo de contrabando. Aquí hai alguén que vai comer a pandeireta enteiriña. Lucía, moito ollo, estamos en Luachea. Sí, pois vai ser iso, porque aquí o galiñeiro anda un pouco alborotado. Ves? É a Luachea, ten que ser iso. Tranquila. Que che pasa? Estás excitadísima. Excitada, nada de excitada, estou nerviosa porque había estar excitada. Sei. Ai, Lucía, cuidado co sal, non che vai a caer. Lagarto, lagarto. Iso trae mala sorte, Lucía, malísima. Tranquila, que xa non podo ter peor sorte que a doxe. Sí, te Laura cargada de enerxía negativa. Estás gafada. Desde logo, Ana, sí. Tira, non tomes a broma, que isto é moi serio, eh? Necesitas unha limpeza da Laura, ven comigo a casa. A ver, Ana, unha teño cousas que facer, vale? Dúas... Eu non quero en auras nin en gafes. Ti non tes nin idea das forzas as que te enfrontas, Lucía. Ten moito cuidado, Lucía. Moito cuidado. Sara, va. Non soportas que sexa mellor castigado, non? Como, por exemplo, tocando a pandeireta. A pandeireta, por favor. Queres apostar ou... Estás cagado? Apostar que? Que podo ser mellor que a ti con ese chisme? Sí! Vale, feito. 100 euros. Os 100 euros máis fáciles que gañei na miña vida. Ai, Fran! Agora un pouco de fusión tuna rock. Tananana, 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 y de pandeireta. Tranquilos, estou ben. Que tes amigos novos? Pareceme moi ben, se viñas. Pero quen son? A ver se adiviñas. Levamos mallas negras e botámolo día a tocar e a bailar na rúa. Con mallas e bailando na rúa? Ai, Pedriño, que o neno se nos meteu nunha banda de hippies. Trae praco. Sebas, que é iso dos hippies? Que andades a facer? Adiviña. Somos un grupo de homes, nada de mulleres, que sempre imos xuntos a todos os sitios. Claro que en algúns non nos deixan entrar. Madriña, é peor do que pensábamos. Estou na tuna!
Carallo, ainda é peor do que pensábamos. Moito peor. Un bico. Hola. Hola. Raúl. Non volveu por aquí o rapaz tan encantador que estivo onte? Ai, non, pobriño. Pobriño, por qué? Nada, foi falar contigo e zas. Fas que? Un espectáculo dantesco, Lucía. Que pasou? Contáronme que o atropelou un coche ao saír de aquí. Ten para 3 meses no hospital. Que mala sorte, non? Lucía, ponme outro gin tonic. Non, xa tomei un, vai ser moito. Mellor ponme unha auga e un par de consellos. Un consello sobre que? Verás, contratei un modelo para facer un retrato. Un espido. Oh, é guapo. Ai, demasiado. Non. Sí. Pero el? Non. E ti? Tampouco. Aínda. A niña non estás pensando en... Non pode evitar pensar en Lucía, ese é o problema. Que hai de...? Últimamente non me fai nin caso. Está todo o día pensando no traballo. Ana, é normal que sintas unha atracción sexual pasaxeira. Pero tes que ordenar as túas prioridades. Non é unha atracción, é unha conexión. Ai, que houbo conexión. Espiritual, sí. Gustalle a arte, a botánica. E cando eu falo, escoítame como hipnotizado. Faime sentir máis nova, especial. Ti sabes o que é iso? Non. Pero igual... Mira, cando esteas con ese modelo, vou estar presente eu. Non. Non te macheques a Denise, non quero que o gafes, pobriño. Como gafalo? Ana. Ana xa empezou a estar farta desas parvadas, O paraugas que perdera. Grazas, Raúl. Atopar un paraugas perdido trae boa sorte. Eu pensaba que daba mala sorte. Non, iso só pasa se o abres nun sitio pechado. Lagarto. Arre, carallo, que xa un paraugas aberto, non morde. Toma. Toma. Lagarto. Queredes tomar algo? Que lles pasa? Que todos pensan que es gafe. Perdón, todos pensamos. Ti tamén? Non, toma. 100 euros para comprar a lotería do bar. Vale, vou agora. Ela! Pero se é tal cal como un imán atraendo mala sorte. Si é que non é por nada, Lucía, pero tes que limpar esa aura. A ver, a niña, repito, non creo en supersticións, Ademais, que pode pasar se compro lotería? Que non toque, nunca tocou, así que xa me dirás que mal podo facer. Sen comentario, Raúl, por favor. Podes mover un pouco o traseiro, o brazo. Que se podes mover un pouco o brazo. Así. Tes planos para xantar? Para xantar? Para xantar o que? É que acaban de abrir un restaurante xaponés. E cando vin, pensei en ti, en que che había gustar. Pensaches en min? Sí, eu adoro a comida xaponesa. Eu tamén. Xa sei, fixeme que tes un libro sobre sushi. Ah, fixacheste. Eu comprei un no Xapón. Non entendo nin papa, pero é fascinante ver como escribe. Nin pasa o mesmo. Estiveches no Xapón? E na India, en Tailandia, e no Tíbet. Ai, sempre soñei con ir ao Tíbet. Tamén era o meu soño. E un día hai 2 anos decidín facelo realidade. Eu iría, se non fose por Diego. El só irá cando pavimenten e abran un par de bares. Xa. Polo que vin outro día, Diego me faces unha parella extraña. Vamos, que me parece que non pegades moito. Con zapatillas sí que pegamos, e moito faime caso. Perdón por se me meto onde non me chaman. Non, para nada, ti mete. Quero dicir que tranquilo. Que eu ás veces tamén o penso. O de que Diego e eu somos moi distintos. Supoño que pasará en moitos matrimonios. Pois eu espero que a min eso non me pase. O día que case será con unha persoa especial. Alguén que queira viaxar comigo a Camboxa, que queira ver as baleas que crían na costa da Patagonia. Encantan máis baleas. Alguén con quen contemplar as ruínas mayas, o Taj Mahal, a Gioconda. Alguén con sensibilidade artística. Sí, exacto. Esa sería a miña muller perfecta. Pero é tan maravillosa que seguro que hai alguén que se me adiantou.
Listo por hoxe, xa te podes vestir. Como queiras. E que? Imos probar ese restaurante xaponés? No, non podo. Vai dilo meu home, teño que sacar a Yoconda do congelador, barrelo Taj Mahal e alisar unha morea de bíceps, que... Xa, entendo. Buen pesadelo, Se se deixaran de bandurras e fosen estudar... Aí ven Pois eu non o penso atender. Ei, D'Artagnan, a ver se deixamos... Pero ti... Estou acabado. Sí, xa vexo, xa. Sebas, a min pareceme ben que te meteras na tuna, pero podías ir tocar a pandeireta a outra parte. Non sei, a Tegucigalpa, por exemplo. Pois sí, ali debería ir tocar. Porque aquí non son máis que un pandeireteiro suplente. Suplente? Sí. E quen é o titular? O titular. Queres saber quen é o titular? Vale! Que vos parece? Aterrador. Sí, é totalmente ridículo, pero mira, faime un cuiño ladrón, verdad? Estades levando isto un pouco lonxe, non? Non! Empezou el que... Como o meniño! Ai, Sebas, non sabes perder, é o meniño, es ti... Ai, e ti máis! Para de xa, estades os dous insoportables, Ti por idiota. E ti por idiota tamén. Sí, un idiota pensando que na tuna podría ser o mesmo. Que todo sairía ben. Pero nada me sae ben. Son un perdedor. E non sabes da que te libras, Sebas. Ti pensas que é moi fácil ser un gañador? Hai moita presión, moita. Case que te envexo por seres un fracasado. Fran! Como posto nunha tarde soa. Adeus tuna, adeus colegas, adeus clavelitos. Non sei, debo estar gafado ou algo, Lu, porque... Non, perdón, non. A culpa é de Fran, non ten nada que ver contigo. E foi unha aposta entre cabaleiros, Anda, ven aquí. Non tomes a mal, É que non podo con máis mala sorte. Non te enfades, Lu. Ei, non te... Non culpes a Lucía, admíteos un fracasado. Eu gañei a aposta porque teño carisma. E se non, mira. Ei, rapaces, tocade outra vez. Ves? Eses mamalóns flipan comigo e non os culpo. Non lles chames mamalóns, son os meus colegas. Eran, Sebas, eran os teus colegas, pero agora teñenme a min. E a ver se isto che ensina algo. Quen é o mellor de todos? Eu. Quen consigue todo o que queira? Eu. Quen gañou a aposta? Ai, xa vale, Fran! Eu! Non tens nin idea! Ai, non, podelo facer ti mellor. Pois claro que sí. Ai, sí? Sí. Pois veña. Quérelo ver? Estou esperando. Valo ver. Veña. Se queredes seguir vivindo, prestade atención a estas 5 palabras. Fora do meu bar. Xa! Non sei que fago aquí, eu non creo nesta... Deixe-me concentrarme. Tes unha desfeita na obra, Lucía? Eu marcho. Queda aí, que estou acabando. Di tranquila, vouche quitar o gafe. Voilà. Deixei xa a obra limpa. Ata se vai poder comer nela. Que? Que? Que parvada. Veño dun humor que non vexas, teño gana de matar a alguén. Outra vez. Mira, xa que chegou a tila, podemos probar a tua nova aura, a ver se non te lo gafe. Veña, muller, toca dica dunha vez, a ver se... Toca! Ana, que son o teu home, Toca! Pero que pasa aquí? Que Lucía estaba agafada e acabo de lle limpar a aura. Ajá, un aquelarre, moi ben. Boas noites. Sí? Hola, Denise. Vale, ben. Pois pasa por aquí mañá. Por la tarde, sí. Ata logo. Era Denise o modelo. Por que me quererá ver? Ana... Será que quere cobrar.
Claro, será iso. Ana, non podes seguir mantendo esas fantasías, eh? É prexudicial pro teu... Estás ben, Diego? Diego? Batín coa esquina da cama! Merda! Xa hai que ter mala sorte! Iso pode pasar a calquera. Ti non te preocupes, eu fago limpezas de aura con garantía por 3 meses. Diego. Pillei un dedo coa porta. Iso pode pasar a calquera. Cae unha lámpada na cabeza! Iso só lle pode pasar a Diego. Ti non te preocupes. Xa estás libre da mala sorte. Ana... Queres parar dunha vez? Pareces un chimpancé epiléptico. Estou adestrando. Son as 2 da mañá, Sebas. Sei, no, pero paga pena. Cando vexan o baile que inventei, serei de novo pandeireteiro titular. Tunería, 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 tunería. Tunería, tunería. Pa, pa, ta, hey! Impresionante, Sebas, pero mira, deixo, nunca me vas dar gañado. Poida que nunca che dé gañado. Pero sí que te podo sacar do medio, non nos quezas. Ai, sí. Con dicirlle a Lu que estás toliño por ela xa está. Como fagas iso, practicas un salto novo, pero pola fiesta. Non serías capaz. De matarte? Non, aí tes razón, non sería capaz. Pero teño un amigo que coñece outro amigo que podería facer que pareces un accidente. Recordoche que agora eu tamén teño amigos que coñecen amigos, Oi, cuidado con Sebas, que é amigo deses horribles tunos. Ai, non te burles deles, Fran! És un hipócrita! Chegas ali co teu sorriso falso e o teu carisma. Ai, como odio o teu carisma. Ai, adoro a tuna. Non realidade pensas que son ridículos. Patéticos. Porque andar pola rúa vestidos de Cervantes e con bandurras... Por favor, Sebas. Toma. O que apostamos. Sae da tuna. E déixame vivir, por favor. É tentador, Sebas. Deixo a tuna e collo os cartos, pero non o podo aceptar. As apostas, Sebas, hai nas que gañar honradamente. Honrada que? Pero se... Mira, voume deitar, que mañá teño rolda coa tuna e son o pandeireteiro titular. Pero como pode ser tan mala persoa, Fran? Son anos de práctica, Sebas. Anos de práctica. Hola. Hola, morreu alguén? Pois sí, a confianza en min mesma. O meu racionalismo, as miñas conviccións. Perdoa, pensei que era algo importante. Mira, Fran, se te vas poñer tan Fran, pois mellor calas. Ai, a ver, veña, que che pasou agora? Que me pasou? Pois o lavapratos de Raúl escangallado. Un home atropelado. Bruno saindo con esa actriz. Eu que resulto ser unha penosa experiencia sentimental. Diego a punto dun traumatismo craneal. Sal polo chan, un paraugas aberto, zapatillazos. E a miña vida feita un desastre. Estou gafada, Fran. Ana ten razón, atraio a mala sorte. Veña, Lu, ti non crees nesas cousas? Non sei. O subconsciente manifestase en todas as accións. E por algunha razón destrúo todo na miña volta. Por exemplo, sempre fracaso coas miñas parellas. É poucas, por certo. Así como me vas a axudar? Estou acabada, Fran. Con 25 anos é acabada. Veña, Lu, o único que tes é unha racha de mala sorte. Todos as temos. Son casualidades. Seguro? Completamente. Mira, cando un perde a confianza en si mesmo, pensa que todo o que pasa á volta súa é culpa da mala sorte, pero non é máis que iso. Casualidades mal interpretadas. Grazas. Nunca deixas de sorprenderme. Non. A min pasa o mesmo. É moi emocionante ser o mesmo, porque nunca sei por onde vou sair. Onte, por exemplo. Non nos tragues que eres.
Anda, ven aquí. É que enganchei a pulseira no pelo. Que non é por nada, pero xa che vale co pelo, Por que non intentas quitar o meu pelo da tua pulseira, Vale, con tota 3. Non. Con tota 3. Non. Isto vai che doer, Fran. Non. Unha? Non. Dúas! Perdoa, é que estou gafada, Fran, estou gafada. Non, tranquila, non pasa nada. Non é culpa da mala sorte, isto é un accidente. E agora, se non te importa, vou ao meu cuarto, Ata mañá, Lu. Ata mañá. Diego, biches Ana? ¡Ah, ti! Que? Fora! Diego, só veño buscar a Ana. Quieta aí! Diego, só veño buscar a Ana. Que che pasa? Que traes peor sorte que a unha manda de gatos negros. Oh, genial! Levo un día de merda por a túa culpa. Oh, e logo que che pasou? Que para aí? Que me pasou? Di mellor que non me pasou. Saio da casa e cágame por riba 4 pombas. Despois un rapaz deu un balonazo na cabeza. E pisei merda de can. E iso dá boa sorte, non? Pisei na cos 2 zapatos. Lamento, Diego. Non, sentes aí! Foi que me tocaras ti e todo vai de mal en peor. Non vendín un seguro. E Martínez vendeu 10. Ese Martínez de maila a súa boa sorte. Un momento. Teño unha idea. Ai, sí? Ven comigo á oficina. A oficina? É que fago eu contigo na oficina? Só tens que tocar a Martínez. Non, mellor dalle unha aperta, así iso. Dalle unha aperta e listo. Gafado para toda a vida, que che parece? Que faz? Moitas grazas por axudarme, Diego. Quieta, gata negra. ¡Ay! ¡Muchos coruxas, sapos e bruxas! ¡Ana! Vou así vestido porque quedaron en vir buscarme os aparvados da tuna. E non son un bobo. Vou vestido de bobo para confundirme entre os bobos, que non é o mesmo. Sí. Ti toma toda a broma que xa verás. Perdoa, ex amigo, pero eu as apostas tomas moi en serio. E de feito xa preparei un número para deixar impresionados eses aparvados. E de paso acabar contigo. Que número? Ti non tes número. Eu teño número, pero ti non tes número. Que non teño número? Mira que número. Ese é o meu número. O teu ex número? Isto vai volver na tua contra, Fran? Sí, seguro. Mira, aí están. Van flipar conmigo. Corre. Vai dado. Contei esos da tuna o que Fran opina deles. Que ridículos van. Que bobos son. Fran, tururú. Pero que se están facendo? Que se están facendo, Fran? Se me mata. Tolo. Mancarme. Teño politraumatismo musical. 3 bandurras no cu e 5 pandeiretas na cabeza. Espera un momento. Pero que lle fixestes a Fran, Unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. Sabedes o que podedes facer coa miña pandeireta? Sabédelo! Sabían, carallo! Ti, o do ukelele! Por que non te metes cun do teu tamaño, Non, Fran, o ukelele non! Dixen un do teu tamaño, eu non son do teu tamaño! 5 ukelelazos na cabeza. Sinto, Fran, non pensei que fose facer algo así, en serio. Tiñas que xogar sucio, Eu o único que fixe foi contarlle a verdade. A verdade? Se ti mesmo confesas, ti as tuas sucias verdades. Eu quería gañar a posta, o mesmo que a ti. Gañar? Ti nunca vas gañar, rapaz. Hecho o ciclo da vida. Eu gaño
E ti perdes? Ai, sí! Pois sabes por onde meto eu o teu ciclo da vida? Non o quero saber, seguro que é moi desagradable. Pero, recoñece, Sebas. Quixeches estar sen min e non puideches. Dependes de min. Pois, mellor só que mal acompañado. Pois eu prefiro estar mal acompañado que contigo. Pois non te quero ver máis. O que non te quero ver máis son eu. Non me sigas. Non te estou seguindo, ti vas diante. Déjame pasar. Hola. Hola, Denise, que tal? Moi ben, toma, é para ti. Fixeme que tes incenso e mirra na casa e merquei un pouco. Encántame ese recendo. Grazas. Non, Denise, espera. Hoxe non te quero pintar. Nin hoxe, nin nunca máis. Senta, quero falar contigo. Preparei café. Eu tamén quería falar contigo, pero non sei se aquí será o lugar adecuado. Está o teu home na casa? Non está traballando. É que Diego traballa moito. Non entendo o teu home. Nunca está contigo. E outro día viume aquí, espido, e ni sequera reaccionou. É que Diego reacciona pouco. Espero non molestarche con esta pregunta, pero... Estás segura de que el te quere? Adórame, pobriño. Sabe aprezar lo maravillosa que es? Logo son maravillosa. Claro, se eu fosse teu home nunca me había apartar de ti. Estaría aproveitándome de ti cada segundo. Digo, aproveitando cada segundo de ti. Por suposto que es maravillosa, Ana. Ai, cala, parva. Podría pasar a vida mirándote, falándoche, escoitándote, mirando os teus cadros, as tuas mans de artista. Son dúas mans normais, ti tamén. Encántame ser o modelo da tua obra. É como estar nas tuas mans. Sabes, din que Da Vinci e Mona Lisa eran amantes. Claro, así lle saiu o sorriso dela como de aquí te pillo, aquí te mato. Eu sei que ti sabes que entre nós hai algo, hai enerxía. Eu sei que ti sabes, que eu sei que ti... Non recordo o que ia dicirche, pero tiña algo que ver con a enerxía. Encántame cando te pos nerviosa, tensa, excitada. É a cafeína, que malísima. Que desfeita, señor, que desfeita. Que son unha muller casada. Que non. Que manía tedes con dicir que non cando queres dicir sí? Non querías pasar a vida mirando para as miñas mans? Pois mírate no espello que as tes na cara. Veña, Ana, non te podes resistir. Non és tan irresistible, rapaz. Fora da miña casa. Ai, que guapo, eh? E que cabronazo. Pero tan guapo. Raúl son gafe. Peor o meu, que son empresario. Si, pero vou por aí repartindo mala sorte. Bo. Que queres máis probas? Xa verás. Sí, xa veréis, sí. Ai, canta parvada xunta. Merda. Que? Que teño que pagar un recargo por atrasarme no pago dos permisos. Ves, foi tocarte e zas. Coincidencia. E o lavapratos? Viña mal da fábrica. E o tipo de accidente que? Non mirou antes de cruzar. Diego tivo o peor día da súa vida. Todos os días son o peor día na vida de Diego. E a tua multa que, Hai meses que rematou o prazo. Demasiadas coincidencias. A ver se isto che fai cambiar de opinión. O que? A lotería, Raúl? Sí, eu comprei ese número, e que?
Tocou a lotería? Gañamos na lotería, Raúl? Pois entón non son gafe. Que carallo vou ser gafe? Grazas a mí moita xente ten un premio. A ver, Raúl, digo ben, non? Toda a xente que comprou o 10º terá un premio. Non me digas que ninguén comprou un 10º porque sabían que o collera eu. Pois que se fodan, non? Por supersticiosos. Pois case mellor así que quedaste con todos os cartos. Como non? Devolvín o número. Que fixeches que? Devolvín o número. Que fixeches que, Raúl? Devolvín o número. Que fixeches que? Devolvín o número. Ana, veño dun humor. Hai que abrir unha botella de champaña. Felicita a Diego Fornas, o vendedor do ano. Non me digas que gañaches a Martínez. Muller, non exactamente. En realidad empatamos. Moito me fode ter que compartir o posto con ese fillo de póliza, pero nada. Hai que ver o lado positivo. Claro, alégrome por ti, parabéns. Claro, alégrome por ti, parabéns. Que o tuvo o meu mellor vendedor do ano, que che pasa? Que mentres ti gañaba o título de mellor vendedor do ano, eu perdía un marido. Amor, xa sei que estive moi concentrado no meu traballo, pero... Non, días cousas con propiedade. Non me facías caso ningún. Vale, lamento, de verdade, pero xa estou aquí outra vez. Foron só uns días, non pasou nada grave, verdade? Iso pensas ti. A ver, que pasou? Sentíaste soa, Esquecime de dicir chorricas que estaban as comidiñas que me facías, desde logo... Non, Diego, o que pasou foi que un modelo me fixo as beiras. Iso foi o que pasou. E que corpo do modelo, porque non era ningunha parvada ese corpo. Moi ben, resulta que a miña muller fixo as beiras un modelo. Ok. Ajá, xo sabía eu. Ti que ia saber se cando biches aquí espidosos se che correu venderlle un seguro. Pois claro que ia facer falta un bo seguro de vida como pille eu. Vais saber o que é bo. Nunca me gustou ese tipo, Ana, nunca me gustou. Non te preocupes, xo botei eu. Era un mamalón. Pois claro que o era, víaselle na cara. Un mamalón como a todos eses musculiños inflados de esteroides. A ti non che gustaba, verdade? Gustarme? A ver, vayamos por partes. Que partes, señor? O rapaz non estaba mal, pero... eu non che podo ser infiel, Diego. Quérote demasiado. Xa me dirás por qué, pero quérote. Eu a ti, amor. Perdoa por como me comportei estes días, Pero que cara dura un modeliño ese, Desde logo esta mocidade non respeta nada. Daríalle un bo zapatillazo. Deille 2 lavazadas. A zapatilla só é para ti. Ela é máis la súa zapatilla. Veña, vámolo facer? Quérote, amor. Hola, Lucía. Hola, Diego. Que tal o día? Perfecto, pero o mellor está por chegar. Alégrome. Eu tamén. Adeus, Lucía. Adeus. Hola, rapaces. Hola. Que seguides enfadados? Sí. Mira, de por mí mellor que estedes así porque non dá de la lata. Pero non veis en hora de que volvades ser amigos? Non. Non te empiles. Usei no esporodismo.
Ti non tes Disman. Pro teu Disman. Tes que mercar pilas. Pro mando pro Disman. Para as dúas cousas. Vale. Sebas. Que? Pois o da telenovela, que eu non... É igual. Total, non había ninguén. Fran. Que? O da tuna, pois... Deixa, Sebas, eran uns mamalóns. Pero... ir en mallas é moi cómodo, eh? E fai un cuiño que... Sí. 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 Non. Fran. Que? Estes días pasei no moi mal. Porque tiña unha cousa. Ai, Sebas, non te poñas sensible que me poste. Tiña unha cousa no estómago, Fran. Que... Abrázame, Fran. Non. Volve de ser amiguiños. Non. Son cousas domes. Sí, cousas domes. Pero se sode como a nenos. Non. Sebas. Que? Que teño outra cousa que dicirche. Dime, Fran. Debesme 100 euros. Pero, Fran, faz trampas ainda por riba. É broma, Sebas. Bo. Xa che os descontarei do que che debo, eh? Compraches un 10. Ajá. Pero ese é o número que comprei eu. Ajá. Pero Raúl devolveu, non? Sí, pero pregunteille que número escolleras e conseguí unha participación. Necesitabas que alguén confiase en ti, non? Ti? Xa sei, non deixo de sorprenderte, verdade? Pois sí, Fran. Mira, é que cando vin que a parvada esa do gafe che afectaba tanto, dixen... Aí non. Grazas, Fran. De nada. E, ademais, eu desde que te coñezo non me deches máis que boa sorte. Bueno, tamén me deches algo moito máis importante, pero... O que? Mira, Lucía, eu teño que coller este teléfono, sí? Maite. Dalle recordos. Recordos de Lucía. Bicos. Bicos de Maite. Ben, por aquí todo normal. Nada importante. ¡Chan! A mi madriña. Pero que faz ese vestido? Veña, Fran, a última vez. ¡Vamos de troula! Non, xa pasei bastante vergonza toda a semana por aí con pololos polar... Non, o dos pololos podo explicarlo. Si, é que me metí na tuna. Ai, Sebas! Sí, pero por pasta... Metíme na tuna por... Sí, xa sei, andar con pololos apretados pola rúa e por pasta, pois só mal, xa sei. Que facer? Adeus, Maite. Sebas, non sei por que carallo me deixei convencer para volverse aí vestido de tuno. Ainda que agora da igual. ¡Déjame pa' acá! ¡Live la vida loca! ¡Churrasas con patacas! Sebas, non podes entrar na casa destas horas berrando chus carrasas. ¡Live la vida loca! Que facedes así? Onde vos vai a roupa? Iso mesmo nos preguntamos nós desde hai 3 horas. Se de dormir la mona na cama. E calade. Guapa! Pésima! Ay, toda volta se Fran.
Hai que amarrarme o serón. Gaslighting, Grislighting, a switchy braca friki. Para mí que a culpa é das últimas 3 copas que tomamos que eran de garrafón, Hostia, chaval, acabo de ter unha caída estupidísima. Se dixen eu que daba voltas. Fran! É hora de probar o chisme! Que chisme? Este é para quitar a borracheira. Ai, se non quita, co que custa pillalas? Teño que probar os efectos secundarios. Te pensas que ese chiro funciona? Non. Pero para iso me pagan, colega! As instruccións aquí. A ver. Algo teturado, Fran. Ai, para quitar a borracheira, poñer os electrococos, colocar os electroduendes, o cagallo 29, poñer os chitóforos estes, será así, digo eu. Tiro baxudes, Desbloqueio. O obxecto do estudo é a interacción dos estímulos eléctricos no correcto funcionamento cerebral. Nalgúns individuos observouse unha alteración temporal da súa personalidade e capacidade mental. Sebastián, dende cando carallo és dobrador? Hola, guapísimos. Como te chamas? Se vas amiguinhos, sí, pero sen tocar, Supoño que un rapaz como a ti é tan hermoso. Seviñas. Hola. Chámome Sebastián Beiro. Teño 6 anos. E o que máis me gusta é xogar. Sabes a que, amiguiño? O escondite inglés, non me das más nin os pés, 1, 2, 3. Non te vas que senón te pillo. Ai, depois a miña nai. Teño moita gana de chorar. Non me chores, meu, non me chores. Ai, aquí, meu, que non te vou deixar, ai. Veña, Seviña, que non te deixo só, que para iso son o teu colega, Veña, que te quero moito. Animaliños. Seviñas. Ti non tes número, eu teño número, ti non tes número. Que non teño número, mira que número. 1, 2, 3, 4, 5. Carallo, ese número recórdame algo, é meu, tío. Non é teu, é o teu ex número. Estás ben, Lu? Estás ben crampada? Non sei, que faz? Sebas, a min pareceme ben que te meteras Natura Selection! ¡Campana y se acabó! Se eu fose teu home, nunca me había apartar de ti. Pasaría a vida mirándote. ¡Están todos! ¡Casi me matan! Fran, quero que saibas. Fran! Non, Fran! Non te podes opoñer o destino!
A ver se adiviñas. Levamos mallas negras... Non se merece. Carai. Isto foi moi... 5 ukelelazos na cabeza. Caramba. Sinto, Fran, non pensei que fose facer algo así.